Un dos colectivos que peor o está pasando con esta cuarentena son os menores, situación que se agrava naquelas persoas que padecen trastorno por déficit de atención ou hiperactividade. A pesar do confinamento, dende TDAH Salnés continúan coa súa actividade de forma online, tanto para os seus usuarios como para as persoas que necesiten axuda ou asesoramento. Pois os servicios básicos os seguimos mantendo, o que pasa que dende o que é a parte online, o que é a parte a distancia, non? Mantemos a intervención familiar que temos con eles, sobre todo para situacións de urxencia, casos que o precisen. Temos aberto un servicio de WhatsApp tamén, no 62648825596, onde poden chamarnos, facilitar todo tipo de asesoramento familiar, de como organizar as rutinas, de como organizar a casa, o domicilio. O confinamento pode resultar moi complicado para aqueles rapaces con TDAH. A situación dos rapaces cos que traballamos e que teñen trastornos, neste caso de TDAH, que é un trastorno que leva implícito un déficit de atención, unha impulsividade, unha hiperactividade, pero que ademais ten moitas outras comorbilidades asociadas, como poden ser trastorno de conduta, dificultades de aprendizaxe, problemas nas habilidades sociais, problemas tamén no seu tempo, de rutinas e hábitos. Bueno, pois a situación é complexa, non? Para moitos destes rapaces e rapazas é necesario saír ás rúas. Por iso, dende a asociación piden comprensión e respeto á xente cando vexan a estes mozos fora das súas casas. Levamos todo este tempo falando de aprender a convivir coas nosas desvantaxes e agora é o tempo de que tamén podamos aprender a convivir os demais con persoas que teñen que ter este dereito. Cando unha persoa, unha nai, un pai, sai á rúa co seu fillo ou filla, non o está expoñendo, o que está é seguramente intentando intervir ante unha situación que sería de conflito moi grave no domicilio que afectaría os aspectos emocionais destas persoas, non? Dende a asociación recomendan a todas as persoas con familiares con TDAH aproveitar a situación para mudar as rutinas do fogar. Tamén aconsellan aos pais negociar cos fillos os momentos de lecer e de traballo para mellorar o aproveitamento do tempo. TDAH Salnés tamén ten aberta unha iniciativa en redes sociais para que as familias envíen imaxes de todas aquelas cousas que están a facer e crear así unha rede de solidariedade. Así que moitas gracias.